Empezamos, moi bons días, rematada o Consello da Xunta de Galicia que celebramos, dado que empezouse os debates parlamentarios previos á aprobación, esperemos, dos orzamentos. Celebramos aquí para poder seguir as sesións os diferentes responsables de cada consellería, as seccións que lles tocan. Paso a darlles conta dos asuntos máis importantes que neste Consello tratamos e acordamos. O primeiro acordo, a proposta da Consellería de Cultura, nos levou a aprobar unha nova declaración de ben de interés cultural, un novo BIC. Corresponde ao Castro de San Cibrao de Las, que está nos concellos ourensás de San Amaro e de Punsín, e que é un dos xacementos arqueolóxicos máis sobranceiros e máis visitados de Galicia e máis importantes dende o punto de vista cultural e histórico. É un poboado prehistórico, como saberán moitos de vostedes. Hai moitas infraestructuras ali, rúas, portas, alxibes, murallas e moitas pezas ali atopadas tamén, cerámicas, moedas, obxetos de uso doméstico dos poboadores que habitaron no seu momento. Dende o ano 2014, van máis de 10 anos forma parte do Parque Arqueolóxico da Cultura Castrexa. É, ademais, un dos xacementos mellor conservados de Galicia, cunha importante promoción de cara á súa difusión e ás súas visitas, e que agora, con esta declaración de ben de interés cultural, sen unha dúbida, mellorará tamén aínda máis neste sentido. Son, con este, 793 os BIC, os bens de interese cultural, declarados pola Xunta de Galicia no conxunto das 4 provincias. Cambio de acordo, a proposta da Consellería de Presidencia, culminamos hoxe un traballo que a Xunta de Galicia ven desenvolvendo dende o ano 2020, coa Federación Galega de Espeleoloxía. En que consistiu este traballo que, xa digo, levamos máis de 4 anos con el? Pois en facer un completo estudo e un inventario sobre as covas, as grutas e os canóns que hai en diferentes partes de Galicia. E hoxe o que fixemos culminar este traballo é darlle o visto e prace a aprobar o que vai ser o primeiro atlas de covas, canóns e grutas en Galicia. Son un milleiro de espazos de algún tipo destes tres que acabo de decir, canóns, cubas ou grutas ou covas, perfectamente documentados e que van servir de base para a organización de actividades deportivas, tamén educativas e o que é moi importante tamén que teñan que ver coa intervención en emerxencias. É un proxecto pioneiro en toda Europa que vai suministrar información primeiro do resultado deste estudio e tamén en tempo real porque se irá actualizando sobre estes espazos naturais e xa digo permitirá planificar actividades deportivas coa Federación Galega de Espeleoloxía, facer máis seguras as visitas e tamén máis programadas e máis coñecidos estes lugares e tamén, decía que é importante, ofrecer información relevante para, chegado o caso, unha intervención que se necesite en materia de emerxencia. Pois, por exemplo, un rescate, coñecer a orografía, a distribución de espazos, mesmo os lugares polos que se pode acceder, tanto a pé como en vehículo, unha serie de información que pode ser moi importante chegado o momento. Ademais, xa digo que este primeiro atlas estará en continua actualización. Por lo tanto, este estudo que levamos facendo 5 anos culmina neste atlas e a partir de agora queda un traballo de actualización continua. Cambio de acordo de Consellería, neste caso un informe que presentou a Consellería do Mar, no que se estudaban a utilización con carácter deportivo de instalacións de infraestructuras portuarias. O que acredita este informe é que hai 37 instalacións de portos autonómicos que se están utilizando para a práctica de deportes náuticos, fundamentalmente remo, vela e piragüismo. Son máis de 7.000 os deportistas federados en algunha destas especialidades que utilizan estas instalacións, que están distribuídas en 28 concellos, que, por darlles outra cifra, isto é tanto como dicir que nunha cuarta parte dos portos de titularidade autonómica existe algún espazo cedido para realizar prácticas deportivas. E, ademais, hai que salientar tamén que, non en todos os casos, pero sí nunha parte importante, máis do 75%, estas cesións ou ben son completamente gratuitas as entidades deportivas ou cunha bonificación moi importante que
anda en torno de media ao 90% de bonificación das tasas que hai que pagar, habería que pagar por estas instalacións deportivas. É dicir, cando pagan de media como moito un 10% da tasa. E isto supón un aforro de entre 450 e 500.000 euros ao ano as entidades deportivas que utilizan ou ben gratuitamente ou ben con precios moi baixos, moi bonificados, as instalacións deportivas, as instalacións de Portos de Galicia para usos deportivos. Cambio de consellería, unha serie de acordos a proposta da Consellería de Política Social. O primeiro son 4 convenios, os que hoxe demos luz verde, con un concello na provincia da Coruña, Teo, 2 na de Lugo, Outeiro de Rei e Ribadeo, e outro cuarto en Ourense, o concello de Punsín. Son convenios para financiar novos centros sociais nestes concellos, centros sociais de titularidade municipal, cos que a Xunta colabora cun total de 1,6 millóns de euros. No Concello de Teo son 600.000 para adaptar como centro de día un inmoble que adquiriu o Concello e que vai permitir aos veciños de Teo, veciños e veciñas, dispoñer dun servicio de atención diurna que agora mesmo non teñen e que poderá atender ata 40 usuarios. Estos serían os primeiros 600.000 euros. Outros 600.000 para a segunda fase da construción dun centro de día municipal, insisto, son sempre titularidade municipal, no Concello de Outeiro de Rei, nas instalacións da antigua reitoral desta vila, deste Concello lués. O terceiro convenio, 320.000 euros, co Concello de Ribadeo para melloras no Hospital Asilo Municipal, para instalar unha nova cociña e unha nova lavandería, concretamente. E último, Concello de Punsín para colaborar no coste das obras dun centro social neste Concello, na parroquia de Vilela. Son centros de titularidade municipal e, por lo tanto, van ser sempre os concellos os encargados de contratar e executar os traballos e, despois, como titulares de xestionar, unha vez que este en funcionamento, estes centros. Decía que hai varios acordos de política social. O segundo, o que nos levou a aprobar o procedimento, iniciar o procedimento necesario para contratar a xestión das residencias de maiores de Bande e o Carballiño. Son as dúas titularidades da Xunta de Galicia, por lo tanto, é nosa responsabilidade a súa xestión. O importe total son 7 millóns de euros. Facémolo de maneira conxunta para que sexa o máis áxil posible. Estas son prazas que xa existían. Houbo, no seu momento, problemas económicos que levaron o abandono da xestión polo xestor que estaba naquel momento, hubo que cubrilo para non interrumpir o servicio con contratos de emerxencia. Agora regularizamos, mediante a licitación do procedimento de contratación, a xestión destas dúas residencias. A digo, Bande e Carballiño. A de Bande son 50 prazas e a de Carballiño son 80, 130 en total. Cambio de consellería, proposta da Consellería de Vivenda. Hoxe aprobamos a contratación das obras de dúas novas sendas pionís no Concello de Abegondo, na provincia da Coruña, investimento total entre as dúas 530.000 euros. Teñen casi medio kilómetro, se construyen nas marxes dunha estrada autonómica, a AC 542, nas parroquias de Mabegondo unha e na de Montouto outra. Digo, medio kilómetro, dúas sendas pionís en Abegondo, 530.000 euros. Outro acordo, tamén a proposta da Consellería de Infraestructuras, un convenio co Concello de Valadouro para humanizar a Praza de Santa María en Ferreira, no Concello de Valadouro. Un investimento de 220.000 euros, dos cales a Xunta chega ao 70%, 155, e o 30% restante o achega ao Concello de Valadouro. E o que se vai facer é actuar sobre as beiras rúas para anchealas, unificar os pavimentos, novos bancos, zonas asardinadas, é dicir, a humanización desta praza no Concello de Valadouro. Outro acordo, tamén da Consellería de Infraestructuras e Vivenda, co Concello de Carballo, para humanizar e mellorar a avenida de Fisterra. Son 2 millóns de euros, dos cales a Xunta chega ao 70%, 1,4 millóns de euros, e o Concello de Carballo o 30% restante. Un treito de 700 metros da estrada a Coruña 552, no tramo da avenida de Fisterra, que une dúas rúas de Carballo, que é a Rúa Anllóns e a Rúa A Revolta. A actuación vai consistir en renovar todas as redes de suministros municipais, mobiliario urbano, habilitar novas zonas verdes e, ao mesmo tempo, porque isto é agora mesmo unha vía de titularidade municipal, se decía, a Coruña 552, o que acordamos é ceder a
a aprobar o cambio de titularidade e ceder a titularidade deste treito agora mesmo do Estado Autonómica o Concello de Carballo. Pasaría a ser titularidade do Concello de Carballo e ao mesmo tempo aportaríamos 1,4 millóns de euros para a súa rehabilitación integral. Cambio de consellería, de acordo, pero non de concello. Seguimos no Concello de Carballo, o sea, importante acordo dentro do compromiso da Xunta de Galicia para seguir ampliando o chan, o solo industrial, especialmente naquelas zonas donde xa está esgotado agora mesmo, non hai parcelas disponibles e hai unha alta demanda. Isto sucede no polígono de Bertua. En Carballo xa non hai terreos disponibles, hai varias empresas interesadas ou ben en ampliarse ou ben en instalarse ali, e en setembro aprobamos o plan de ordenación e logo desta aprobación o que facemos hoxe xa aprobar que empece todo o procedimento para as obras de urbanización e que, polo tanto, cando estean rematadas, xa poderá procederse á adxudicación de parcelas. Queremos ampliar o polígono de Berto en Carballo en algo máis do 50%, 51-52% da súa superficie actual. Un investimento importante, 28,2 millóns de euros, para habilitar estas novas parcelas e, unha vez que este habilitado, que se amplíe en máis do 50%, chegará a casi os 2 millóns de metros cadrados nunha zona, insisto, de alta demanda industrial. A previsión é, unha vez que tomamos este acordo por anticipada de gasto, é ir cumprir todos os trámites para que, como moi tarde, a inicios do 2027, xa podan empezar as obras que terían un plazo de execución de 18 meses. Se podemos, incluso antes de que remate o ano 2026, como moi tarde a principios do 27, comenzarían as obras de ampliación por casi 30 millóns de euros en Carballo, no polígono industrial de Bertoa. Volvo á Consellería de Infraestructuras e Vivenda, neste caso, seguimos na súa competencia de infraestructuras, son tamén convenios con concellos para destinar casi 1,8 millóns de euros para a mellora de estradas nos concellos pontevedreses de Vilanova de Arousa, Meaño, Sanxenxo e As Neves. No caso de Vilanova, son 890.000 euros para conectar un viario de contación parcelaria coas estradas Pontevedra 531 e Pontevedra 301, no Concello de Vilanova. E o objetivo é darlle unha alternativa á estrada que existe ahora mesmo, unha estrada provincial que une Baión con András, que ten moitísimo tráfico e que agora mesmo está bastante saturado. E, ademais, con eso comunicamos as 3 vías que vertebran a comarca do Sanlés agora mesmo, que teñen, ademais, unha altísima intensidade de tráfico. Outro acordo máis, cos concellos de Meaño e Sanxenxo, estou dicindo, en este caso non son, me estaba confundido co anterior, non son convenios con concellos, son actuación nestes concellos, pero que executa a Xunta de Galicia directamente. Era a contratación das obras para mellorar a drenaxe das estradas Pontevedra 550 e Pontevedra 504, o seu paso por Meaño e Sanxenxo. O investimento son 530.000 euros, insisto, executadas directamente pola Xunta de Galicia en estradas de titularidade autonómica. Para que o facemos? Pois detectáronse bastantes problemas na conexión das redes de pluviais nestas vías tituladas da Xunta de Galicia, e o que queremos é facer que a rede de drenaxe sea independente da rede de saneamento. E, por último, 430.000 euros para reformar no Concello das Neves o cruce no lugar de Setados. 430.000 euros, agora mesmo ten moi pouca visibilidade, moito tráfico, está próxima a unha vivenda, hai un cambio de rasante e todo iso vai se modificar por 430.000 euros para mellorar a seguridade viaria. En total son actuacións en estradas autonómicas por valor de 1,8 millóns de euros. Cambio de acordo de consellería, proposta da Consellería de Economía e dentro do compromiso da Xunta de Galicia por seguir impulsando a industria forestal madeira en Galicia, que é todo un referente con as ventaxas respecto á limpeza dos montes, dinamización dun sector fundamental en Galicia. Seguimos con acordos neste sentido e hoxe demoslle o visto bo a distribución definitiva das axudas convocadas pola Xunta de Galicia para impulsar actividades formativas relacionadas coa cadea forestal madeira en Galicia. Son 420.000 euros e os destinatarios van ser 9 asociacións, centros universitarios e clústeres. En total, subvencionamos 56 actividades formativas que teñen que ver con
uso de novas tecnoloxías e aplicación da inteligencia artificial na industria forestal, competencias para seguir promocionando a construción en madeira, actividades de divulgación sobre este sector clave. Bueno, en definitiva, cubrimos todos os espectros formativos que teñen que ver co sector forestal madeira en Galicia por importe de 420.000 euros. Cambio de acordo, este é un balance, creo que moi oportuno, agora que entramos nunha época importante de activación do comercio en Galicia. Trátase do balance, primeiro, da segunda edición do Bono Comercio e despois do balance do ano en xeral. Hubo dúas edicións, acabamos de pechar a segunda e a segunda o que nos demostra é o enorme éxito que siguen tendo este tipo de iniciativas. Foron 2,5 millóns de euros, recordarán que convocouse non hai moitas semanas. En total, o balance, acreditado polos números unha vez examinados, estes 2,5 millóns de euros serviron para mobilizar 11,3 millóns en 200.000 compras que se realizaron en apenas 2 días. En algo máis de 2 días, 48 horas, esgotouse todo o crédito disponible e deu lugar para máis de 200.000 compras. Si engadimos este 2,5 millóns, os 2,5 millóns da primeira edición deste mesmo ano 2025, os números nos mostran que foron mobilizados 22,3 millóns de euros, 5 millóns de euros serviron para mobilizar 22,3 e que implicáronse máis de 7.000 comercios en máis de 400.000 operacións. Por lo tanto, por darles outro desglose, destes máis de 22 millóns de euros, 9 en vendas en comercios da provincia de Pontevedra, 6,8 en Coruña, 3,5 en Ourense e casi 3, 2,9 en Lugo. E tamén o mesmo informe acredita un dato que creo que é salientable. Nos días de máximo, neses 2 días nos que estuvo en vigor o bono comercio, as solicitudes, as ventas aumentaron de media un 15% respecto a outro período normal e nos días posteriores mantivéronse durante uns cuantos días en torno ao 6-7% superiores á media habitual. Por lo tanto, creo que acredita unha nova edición ao seu poder e á súa conveniencia para dinamizar o pequeno comercio galego, e o ano que ven a Xunta de Galicia reserva outra vez 5 millóns de euros nos seus orzamentos para estes bonos comercio. Cambio de acordo, volvo á Consellería de Infraestructuras e Vivenda, esta vez nas súas competencias de vivenda, un acordo que ten que ver co Consorcio do Casco Vello de Vigo, que cumpre agora 20 anos, e leva 20 anos impulsando a recuperación da zona histórica de Vigo e promovendo a rehabilitación de edificios. Nestes 20 anos, a Xunta chegou 30,5 millóns de euros ao Consorcio, no cual tamén está o Concello de Vigo e a Zona Franca, e serviu para mercar 93 edificios, para reformar 142 vivendas e 36 locais comerciais. Pois, dado este éxito e a conveniencia de seguir por este camiño, hoxe aprobamos a nova achega da Xunta de Galicia, que supón multiplicar por 4 a achega que fixemos no último acordo. Son unha achega plurianual e destinamos para os próximos 4 anos, insisto, multiplicando por 4 a última achega, 7,1 millóns de euros, que é o 90% do orzamento do Consorcio. O Concello de Vigo, por exemplo, se fan unha idea, aporta 790.000 euros durante estes 4 anos, a Xunta de Galicia 7,1 millóns de euros. A idea é seguir actuando en 25 edificios, 59 novas vivendas como mínimo, vivendas ademais con protección social e 12 locais comerciais. Cambio de Consellería de acordo. Hoxe coñecimos, presentado pola Consellería de Medio Rural, un balance da vendima correspondente, a vendima rematou hai poucas semanas, correspondente ao ano 2025. O informe, que é un informe elaborado a partir dos datos aportados polas 5 denominacións de orixe, acredita que a vendima do ano 2025 pechouse con ao redor de 76 millóns de kilos de uvas recollidos, é a terceira máis abondosa en número de millóns de kilos dende que se recollen datos respecto ás vendimias. A primeira foi a de 2011, 2023, e esta, a de 2025, foi a terceira con máis kilos de uva recollidos. Xa digo, son datos das 5 denominacións de orixe, agrupados conxuntamente, 7.600 explotacións e ao redor de 400 adegas.
O informe está a súa disposición, como todos os informes que van ao Consello. Hai varios datos salientables, un que creo que é especialmente indicativo, sigue acreditándose o progresivo incremento da uva branca respecto á uva tinta. Xa representa o 90% do total recollido en Galicia. Por Deos, Rías Baixas e Monterrei incrementaron a uva recollida, chegando a récords históricos nas dúas DOs, mentras que Ribeiro, Valdeorras e Ribeira Sacra rexistraron lixeiros descensos respecto aos seus máximos doutros anos. Rías Baixas concentra o 62% dos kilos de uva que se recollen en Galicia, máis de 47 millóns, Ribeira e Monterrei, ao redor de 8 millóns cada unha, Valdeorras 7,5 e Ribeira Sacra lixeiramente por encima dos 4,5 millóns de kilos de uva. Por tanto, o sector vitivinícola, con todos os retos que ten por diante e dificultades, sigue sendo un sector fundamental. O ano que ven, a Xunta de Galicia reserva nos orzamentos 12 millóns de euros para diferentes liñas de axuda relacionadas coa reconversión de viñedos, para a promoción dos viños galegos, gastos de elaboración, gastos de comercialización, gastos de nova maquinaria, 12 millóns de euros para un sector absolutamente fundamental. Cambio de acordo de consellería. Dous acordos da Consellería de Educación relacionados coas súas competencias en I+D. O primeiro é a convocatoria de axudas, as chamadas axudas Opportunius, para seguir apoiando a científicos galegos que obteñen achegas, becas, axudas da máxima calificación. En este caso estamos falando das achegas das axudas que concede o Consello Europeo de Investigación, o ERC, son as máis prestixiosas concedidas a nivel de Unión Europea, e o que facemos é complementalas con estas axudas que hoxe aprobamos no Consello da Xunta de Galicia, buscando, son persoas, equipos científicos da máxima categoría, por eso obteñen estas becas ERC, que sigan mantendo e permanecendo na súa actividade investigadora en Galicia. De aí veñen eses complementos. Son 500.000 euros que irán destinados a 5 investigadores das universidades galegas, 3 na Universidade de Santiago, un na Universidade da Coruña e outro na Universidade de Vigo. E despois habería tamén 2 investigadores galegos que traballan en Galicia, pero son investigadores non adscritos a ninguna universidade, senón ao Consello Superior de Investigacións Científicas. En total, son 7 os investigadores que se beneficiarán deste complemento a través das becas Opportunius que hoxe aprobou o Consello da Xunta de Galicia e que teñen proxectos en sectores punteiros, biomedicina, bioloxía, arqueoloxía, enerxías verdes. Este programa Opportunius de complemento das becas ERC, dende que están postas en marcha, supuso 17 millóns de euros, complementando e apoiando os científicos excelentes para que sigan desenvolvendo as súas carreiras investigadoras en Galicia. E outro acordo, decía que eran 2 da Consello de Educación, que tamén ten que ver coa retención de talento e, sobre todo, coa atracción de talento que agora mesmo está desenvolvendo a súa actividade investigadora fora de Galicia, é un paso máis, xa prácticamente definitivo, para poñer en marcha a Fundación Galtia, que, como saben, anunciouse non hai moito tempo, e xa é agora mesmo unha realidade que empezará a funcionar o ano que ven. O noso objetivo, por lo menos, cando menos o inicial, é lograr que 30 investigadores de prestixio internacional decidan desenvolver a súa carreira en Galicia. 30 investigadores e os seus equipos que agora mesmo están facendo a súa actividade fora da nosa comunidade autónoma. Hai un orzamento aportado pola Xunta de Galicia inicial que esperemos que se complemente con aportacións privadas de 35 millóns de euros para os primeiros 5 anos. E, de feito, no ano 2026, pois eu les decía que arrincas a súa andadura, hai 4 millóns de euros consignados para o primeiro ano de funcionamento desta Fundación Galtia. Oso, o que fixemos foi aprobar xa os trámites definitivos para rematar a constitución de Galtia, que para que poida xa, na primeira parte do ano que ven, do ano 26, lanzar a primeira convocatoria para a captación de científicos no ámbito internacional. Decía que xa destinamos 4 millóns de euros, que darán uns pasos unha vez que arranque o seu funcionamento iniciais. A sede vai estar na Cidade da Cultura e bueno, queda nomear unha dirección científica e unha infraestructura mínima para o seu funcionamento, tendo clarísimo que ten que ser o máis limitada posible e sabendo que a
gran parte das dotacións orzamentarias, insisto, ano que ven 4 millóns, deben dedicarse á captación dos científicos e científicas e os seus equipos que queremos que veñan a Galicia, constituirase o padroado despois deste último acordo e empezará, xa digo, no primeiro semestre ano que ven a lanzar a súa primeira convocatoria de captación de talento que está fora ahora mismo, sen dúbida está diseñado, seguro que vai funcionar así, para poñer en valor e consolidar aínda máis o I máis G máis I, que en Galicia é un referente. E o último acordo, explicara máis polo miúdo a conselleira, ten que ver con toda a situación que está xerada ahora mesmo en torno á situación pola que pasan moitos concellos que se ven abocados a elevar as cuantías das súas tasas de residuos e o apoio que a Xunta de Galicia lles está suministrando. Saben que é necesario, vemos exemplos constantes da situación na que quedan moitos concellos por a necesidade de aplicar e repercutir esa tasa fixada polo Goberno estatal sobre a recollida de residuos, que ademais a Unión Europea deixou dito por escrito que isto é unha consecuencia da Lei Estatal de Residuos do ano 2022 que pode supoñer incrementos para un fogar ata 230 euros na súa tasa de liso derivada de ter que aplicar este imposto. Esa decía que a Unión Europea ratificou que é unha imposición do Goberno español, do Goberno central, que non obedece a unha obligación establecida de xeito taxativo e inexcusable pola Unión Europea. Era o que decía o Goberno central e a Unión Europea acaba de decir que non, e de feito en moitos países non se está aplicando. Por lo tanto, esta é a situación, as consecuencias coñecémolas e a Xunta de Galicia, dende o primeiro momento, única comunidade no noso país, está axudando os concellos máis de 100 millóns de euros dende o ano 2022 para paliar o impacto deste tasazo e axudar os concellos de xeito que non teña que repercutir, polo menos de xeito tan directo, tan cuantioso, nos consumidores finais, que son os domicilios, as industrias, as empresas. Pero para dar máis detalles, deixo a palabra á conselleira. Gracias, presidente. Xa lles adiantaba o presidente cal é a situación que temos na actualidade, pero eu quería facer un minuto de historia. Ano 2022, por parte da Xunta de Galicia, alertamos a FEGAN e tamén a FEN, fixémolo a nivel individual cos concellos, da situación que se nos viña encima con unha lei que levou a cabo o Goberno Central e, ademais, fixo de maneira unilateral, a pesar de que as comunidades autónomas nos opoñíamos a certos puntos. A partir de aí vai pasando o tempo e o resultado é que dende o 10 de abril deste mesmo ano todos os concellos de Galicia, todos os concellos do país teñen a obriga de implantar unha nova tasa de recollida de xestión de residuos municipais. Unha tasa que é imposta polo Goberno Central porque foi pola vía máis doada. En ningún caso a Comisión Europea obriga os Estados membros a impoñer unha tasa. A Unión Europea o que obriga é a continuar unha medida tendente a seguir reciclando, a non contaminar, pero buscar fórmulas distintas, axeitadas a cada territorio para conquerir o mellor dos resultados. Naquel entón denunciábamos que non ten sentido que aquel que cumpra teña que pagar por aquel que non está cumprindo, porque ao final non imos conquerir o obxectivo desexado. Ainda así, o Goberno Central fixo caso omiso, en moitas ocasións incluso nos desmentiu, pero a realidade é palpable. Tal é a realidade palpable que agora podemos escoitar voces, ou berros, mellor dito, de alcaldes de distintos signos políticos, uns buscando excusas e outros dicindo totalmente a verdade porque se atopan nunha situación que eu teño que definir como inédita. Primeiro, porque non sabe moi ben como facelo, porque se impón unha tasa onde hai que repercutir ao cidadán todos os custes, dende a limpieza viaria ata o custe derivado por o tratamento do lixo que xera un concello,
E ese ten que ir definido nun recibo que ten que chegar aos fogares. Eso está supoñendo que, independentemente de que se estea aprobando nos distintos plenos municipais, despois os distintos interventores teñen que facer chegar ese recibo e, en moitas das ocasións, o que se está facendo é presentar alegacións ou incluso denuncias para que eso non saia adiante. Resultado, como dicía, ata 230 euros de diferencia entre uns concellos e outros concellos. A Xunta de Galicia, dende un primeiro momento, dicía que esta lei era inxusta, e era inxusta porque se basaba en tres eidos fundamentais. Un imposto que poñía por tonelada que xeraba cada concello. E, polo tanto, ese imposto chegaba ata os 30 euros por tonelada. O segundo era que todos os concellos se tiñan que adherir ao quinto contenedor e, ademais, facelo un ano antes do que decía a Comisión Europea. E xa, para colmatar todo isto, ven o tasazo que hai que implementar este mesmo ano. Que fixo a Xunta de Galicia? Pois no primeiro caso, o que fixo foi poñer en riba da mesa unha cuantía importante. Primeiro, durante 2 anos, asumiu íntegramente eses 30 euros por tonelada que xeraban eses concellos. E, a partir dese segundo ano, o que fixo foi poñer o 60%. Ese 60% ao final supón que cada ano a Xunta de Galicia ingresa nas arcas municipais 21 millóns de euros. Eses 21 millóns de euros que se fan tamén a través do FCL podrán contar con eles o vindeiro ano, no ano 2026. Pero que conten con eso no ano 2026 non quere decir que non teñan que repercutir todo o custo total e, polo tanto, se a Xunta de Galicia non aportara iso, os cidadáns aínda terían que aportar moito máis. É dicir, chegaríalles aínda un maior incremento aos seus bolsillos. Polo tanto, atopámonos con que os concellos cóbraselles por xestión de tonelada en Sogama 83 euros e terían que estar pagando 108 euros. Se o comparamos con outras Sogamas, como é o caso de Guipúzcoa, estánlles cobrando por tonelada 273 euros. Esa é a diferencia entre un traballo ben feito e aqueles que optan por repercutir íntegramente o custo do lixo nos concellos. Non só iso, teño que dicir que este ano teñen que estar adheridos íntegramente todos os concellos ao quinto contenedor. Están adheridos un total de 295. Estar adherido non quere dicir que simplemente poñamos os contenedores na rúa ou que os teñamos na nave correspondente, senón que teñen que facer a achega deses biorresiduos. A Xunta de Galicia cumpliu e, polo tanto, os concellos, tal e como se establecía por parte da Comisión, teñen unha planta a menos de 50 kilómetros, para que eso sexa posible. Pero non só iso, senón que seguimos dando axudas para que tamén todos os concellos teñan un punto limpio fixo, punto limpio móvil ou punto limpio de cercanía. Este mesmo ano invertimos 8,5 millóns de euros que tamén terán o vindeiro ano para aqueles que queiran facer modificacións ou que queiran facer ampliacións. Entendemos que este é o xeito de traballar, o mesmo que tamén é o xeito de traballar que a Xunta de Galicia sacou adiante todos os convenios cos distintos scraps, de maneira que os concellos poidan aforrar. Si reciclan, aforran. E cando digo iso, refírome, por exemplo, a acumular pilas. Fixemos os distintos convenios con pilas, con RAES, con Ecovidrio e agora mesmo estamos tamén pechando con Ecoembes. Eso que supón? Pois supón un traballo de fondo no cal os concellos asinantes e adheridos a estes scraps poden recibir por tonelada pois ata 590 euros no caso de pilas, viñan percibindo ato de agora 490, ou duplicar no caso do vidrio.
O vidrio que se acumula págaselle aos concellos por tonelada, ato de agora no rural percibían 33 euros e a partir de agora van percibir 66 euros. Por lo tanto, distintos xeitos de traballar. Por un lado, o Goberno Central optou polo xeito máis doado, quixo dicirlle á Comisión Europea que cumplía. O xeito de cumplir é simplemente poñendo un imposto por tonelada xerada e agora o tasazo que entrou en vigor o 10 de abril, cando a Comisión Europea daba distintas alternativas como é a vía da concienciación, poñer maiores infraestructuras ou ter relacións cos scraps, que é o que estivo facendo ao longo destes anos a Xunta de Galicia. Algunha dúbida ou algunha pregunta en relación a todo isto? Cando queira. Tres preguntiñas rápidas. A primeira sobre a gripe e a folga dos médicos. Se confía en que o conflito aberto dos médicos, que son de todos os sindicatos, se resolva antes da chegada do pico da gripe, que está chegando, segundo Sergas, antes do previsto. A segunda sobre Goretti e Martínez de Santiago de Compostela. Se vostede, como Borja Verea, cree que a alcaldesa ten que dimitir pola xestión da crise dos bombeiros e a policía local. E a terceira sobre as palabras de Inés Rey, este domingo aquí na SER, que dicía que o feito de que Santiago sexa facultade única de medicina responde a tradicións medievais, acordos medievais, que habría que actualizar estes acordos. Gracias. Bueno, a primeira, queremos solucionar as discusión que temos ahora mesmo cos representantes dos profesionais da primaria canto antes. Lógicamente, e ese canto antes, calquera situación sanitaria que requira o máximo despliegue, pois con 20 telo, pero vamos, fora deso, queríamos facelo canto antes. Respecto a todo este asunto, saben que levamos, o que non se pode non contar as cousas que hai como son. A mesmo hai unha falta de médicos a nivel nacional que levamos moito tempo denunciando, dicindo cales podrían ser as solucións que non están en mans da Xunta de Galicia, polo menos non todas, e o que non podemos estar de brazos cruzados. Por lo tanto, as medidas que estamos tomando en primaria, na medicina primaria, para intentar paliar o máximo posible esta situación, que ademais se vai a dar ata finais desta década na que estamos. Lóxicamente, isto leva un proceso de negociación, coñecen vostedes a situación actual, a proposta que a Xunta de Galicia retirou para poder chegar a un acordo negociado. Eu agardo que se poida chegar canto antes e, dende logo, ese canto antes implica tamén situacións nas que é necesario ter todo o despliegue dos medios sanitarios coa maior potencia posible. Respecto á segunda pregunta, mire, o que creo que ten que facer a alcaldesa de Santiago, o seu equipo de goberno, é arreglar esta situación, arreglarla canto antes, porque que unha situación urxente, nunca mellor dito, está afectando a un servicio de emerxencias. Vimos estes días como tuvo que volver a recurrir ao apoio dos servicios da Diputación e da Xunta de Galicia. Leva moitos días dicindo que vai solucionar, pero non se soluciona e se remite a reunións nas que teñen que pasar días. Creo que ten que arreglalo canto antes, e, dende logo, unha situación suficientemente grave como para aplicarse e darlle unha solución a maior brevidade posible, que creo que agora mesmo non se está producindo. E respecto á terceira pregunta, me pido un pouco de seriedade. Tamén decía a alcaldesa que falaba das universidades privadas e que se oporía completamente. Bueno, parece moi ben, pero entón que se xa coherente. Eu recordo non hai moito tempo amadriñando a presentación dunha universidade privada na súa cidade. Por tanto, un pouco de coherencia, un pouco de objetividade. E eu agardo, sinceramente, que este acordo, saben, dende o principio a opinión da Xunta de Galicia, é boa para as tres universidades, boa para a Facultade de Medicina, que ten que ser a de toda Galicia, e incluso un exemplo para outros acordos. E eu agradezo moitísimo a posición dos que están propiciando, que trascenden localismos, e que creo que están dando incluso unha lección a posturas absolutamente localistas, que non ven máis alá, e que creen que calquera ocasión é boa para intentar
ter un mínimo de réditos electorais. Creo que se están equivocando e o caso da alcaldesa de Coruña, neste aspecto concreto, é bastante evidente. Bueno, é máis chegar a tempo que non se celebrara nunca, pero claro, para chegar a tempo tiña que ter sido hai moito tempo, tanto este é o proceso desde o punto de vista da elaboración de orzamentos, é o proceso que o empeza todo, a Xunta de Galicia xa o fixo hai meses e o primeiro que fan o primeiro anuncio serio de intentar aprobar os orzamentos, bueno, serio, a seriedade que lle queren dar nesta legislatura. Eu recordo que levamos toda a legislatura sin orzamentos e que os orzamentos son a base fundamental para poder funcionar. Xa me teñen escoitado moitas veces, non me imagino como podería ser a xestión da Xunta de Galicia. Moitos dos acordos que hoxe trouxemos ao Consello veñen de tramitación anticipada xa porque estamos elaborando en tempo e forma os nosos orzamentos e podemos empezar a nosa coa execución de obras. Por lo tanto, benvidos esa, si que vai en serio. Moito me temo que non vai en serio, xa os socios parlamentarios lle están avisando o presidente do goberno que nin se lle ocurra soñar con que vai aprobar uns orzamentos e este camiño así, por certo, tamén sirven para demostrar unha vez máis que a Xunta de Galicia, a Consellería de Facenda, fai ben os cálculos e os datos, según me comunicaban agora que acaban de suministrar, coinciden cos que estaban nas previsións da Xunta de Galicia que tuvo que empezar a nosa tramitación sin ter eses datos que tiña que aportar o Estado, que se esperamos por eles, pois fíxanse a de meses que hubiéramos perdido. Está ben respecto ás... incluso hai unha previsión de nos vamos a déficit cero, incluso hai unha previsión de permitir un déficit, unha pequena cantidade que nos acaban de comunicar. A Xunta de Galicia, como saben, elaborou as súas contas coa previsión de déficit cero, pero as entregas a conta, bueno, todo o que calculamos estaba ben calculado e unha pena que tardaran tanto, cando menos, en suministrar estes datos. Isto respecto á elaboración dos orzamentos, respecto ao que tiña que ser tamén un Consello de Política Fiscal e Financeira que levamos moitísimo tempo reclamando era para empezar a falar do financiamento autonómico e vemos que isto nin está nin se lle espera para non variar. Xa sabemos de sobra que se o goberno quere seguir chegando a acordos bilaterais, que ahora vemos incluso que benefician a unhas comunidades respecto a outras, o que non vai facer nunca é convocarnos a todos ao redor dunha mesa para que discutemos e chegamos a acordos. Lamento moitísimo que isto non se produza e mentre non se produza, Galicia vai seguir perdendo. Sí, volvendo ao asunto do plan para a atención primaria, quero preguntar por que fracasou este plan, porque houve que retiralo e tamén se ten pensado pedirle responsabilidades ao conselleiro tendo en conta que se mantén de momento a folga de 3 días convocada. E sobre outro asunto, sobre a superficie de eucalipto plantada, sabemos que aumentou en 20.000 hectáreas a pesar da moratoria. A pregunta é que cálculo teñen para 2040, tendo en conta que xa está por arriba do que se preveía e se renuncian a ese objetivo de reducir como se preveía para 2040. Bueno, primeiro, o que fixemos, si entender retirar unha proposta para chegar a un acordo negociado, lóxicamente, respecto do que pida outra parte coa que se está negociando e do que propón a Xunta de Galicia. Os acordos consisten en ceder polas dúas partes para chegar a un acordo. Por tanto, non considero... Claro, é que si se considerara que iso é fracasar, pois probablemente para non fracasar non retiraríamos nada e nunca habería un acordo. Por tanto, creo que o que demostramos unha vontade negociadora coa intención de chegar a un acordo. Nós temos a nosa proposta, a outra parte tiña outra, e, por lo tanto, se somos capaces de chegar un acordo con 20 para todas as partes. Respecto a outra pregunta, bueno, explicamos, de feito explicaron os técnicos, o inventario forestal se basea en datos técnicos que foi presentado por técnicos unha explicación nunha altísima porcentaxe de por que había esa variación de número respecto de árbores que non foron computados no seu momento e agora sí porque teñen unha talla que os fai entrar no cómputo. E respecto aos obxectivos, os obxectivos están aí e, polo tanto, queremos mantelos. E se non quixéramos manternos en cifras razoables, pois non se hubieran tomado os acordos respecto á moratoria que vostedes coñecen e que ora irá incorporados na lei de acompañamento dos presupostos. Por tanto, eu volvo a decir sobre a moratoria que non era unha decisión sinxela, unha decisión moi complexa, que probablemente non satisfaga o 100% a todas partes, pero creo que alcanzou un alto nivel de consenso e creo que iso é moi meritorio e agradezo moitísimo que todos entenderan que é bo
chegar a un acordo en un tema tan estructural para Galicia. Bo día, presidente. Eu quería preguntarlle por unha información que levamos esta fin de semana no diario ABC sobre o Vigo Global Summit organizado pola Zona Franca. Foi vía medio de conferencias, tivo un custo en diñeiro público de 1,2 millóns de euros. Por exemplo, a conferencia do relator Estrela, que costou 300.000 euros, congregou a 300 persoas, gastouse ademais case tanto publicidade como no propio evento. Non sei se pode facer unha valoración. Bueno, coñezo o que viña nas informacións sin desmerecer en absoluto as persoas que interviñan, lóxicamente, en todos estes eventos subradados con cartos públicos. Esas proporcións entendo que teñen que ser garadas. Por lo tanto, si se piden as explicacións pertinentes, supoño que haberá que darlas e aí se poderá comprobar si efectivamente, frente ao alto coste investido, realmente a afluencia de público, cando menos, e outras repercusións realmente compensaban. Presidente, queria preguntar pola negociación das competencias para Galicia, especificamente polos permisos de traballo. Non sei se hai alguna novidade, o goberno moveuse dentro dos últimos contactos que houve. Non hai novidade, máis alá recordou que cando estuvo aquí o ministro Torres, con ocasión da sinatura de acordo pola transferencia do litoral, eu falei deste tema na reunión previa e díxome que en principio veía ben, que xa sabía que outras comunidades autónomas, País Vasco, tiñan, e que creía incluso que isto podía ser beneficioso. Dende entón, boas palabras, eu as agradezo moito, e vou dicir, estou deseando recoñecer que o que che di o Goberno Central de palabra, ás veces, como neste caso, beneficioso para Galicia, despois o cumple, pois non é moi fácil falar, e a día de hoxe seguimos esperando a convocatoria dunha comisión bilateral para esta e para outras competencias que saben que temos solicitadas e outras que supoño que non haberá nada porque o Goberno xa se manifestou dicindo, estou falando da P9, que non tiña ningunha intención. Por tanto, estou desexando e o tempo vai pasando e quero pensar, porque creo que a actitude máis convinte, ser positivo en que o que se me dixo de palabra se vai traducir en feitos, e os feitos son que haxa unha reunión formal para empezar o proceso de transferencia de competencias. Podría ser moi rápido, pero claro, para iso, quen tenga competencia ten que sentarse e empezar a negociar a súa transferencia. Espero que sexa así, pero é certo que van pasando os días e seguimos sin ter noticias. Eu non perdo a esperanza e o día que entenda que isto non é así, que o allá nunca chegue, sino en todo o contrario, por suposto, o diremos e reaccionaremos, pero agardo que non sexa necesario. Quero pensar que cando un ministro che di unha cousa é porque pensa cumplirla. Moi ben, moitas gracias.